A Xunta celebra a sentencia, vai de acordo coas tesis que mantiveron os servizos jurídicos da Xunta de Galicia durante todo o proceso, coincida máis coas tesis da Fiscalía, ten que tiña que haber culpables para que houbera asunción de responsabilidades civis, que está claro que as houbo, e polo tanto esta sentencia do Supremo abre a porta a reclamalas, nos desde logo faremos, que recordar que aparte dos danos que se produciron, que foron moitos, mesmo durante toda a celebración do proceso, recordarán vostedes que correu a cargo da Xunta de Galicia, que supuso un investimentos importantes, non só para a preparación do suizo, sino tamén para todas as probas periciais que hubo que facer, é dicir, hubo danos, gastos nos que tuvo que asumir a Xunta de Galicia, é dicir, asumiron os galegos no seu conxunto e xa é o momento tamén de reclamarlos. Por lo tanto, creo que unha boa noticia esta sentencia e a valoración da Xunta de Galicia, unha boa noticia para Galicia.